Seguimos no faladoiro hoxe na compañía de Xoan Vascoas, de Ana Peón e de Xos Antonio Perozo, con pouco tempo e moitos temas, así que todos con brevidade eh, a falar do que credes que vai pasar no PSDG despois deste Congreso do, do domingo. Vai cambiar a forma de facer oposición dos socialistas? Van poder recuperar o protagonismo que lles corresponde como segunda forza política en, en Galicia? A ver, opinións, Ana Peón, adiante. Xa decía antes que empeza co, con problemas, que o de, o de la gente, yo penso que, que vai ser moi, moi difícil eh, recompoñer o, o Partido Socialista. ademais, eh, ten un problema besteiro, que é a falla de visibilidade no Parlamento. Eh, el non é deputado, e eh, quen vai ser o, o novo portavoz? Los ha dadi que non quere seguir, pero ao mesmo tempo besteiro, imagino que tentará buscar unha persoa Que despois non lle faga sombra cando queira ser candidato á presidencia do xunto de Galicia Decir que non é fácil E ademais tendo en conta que Pachi fixe un grupo parlamentario case a súa medida uh -huh. Uh -huh. Entón, eh, facer política desde, desde a deputación de Lugo sin estar no día a día do Parlamento Pero complicado eh, Vexo, complicado e sobre todo, eh, quen vai ser o portavoz? Eh, que vai facer o, o grupo parlamentario nomeado? E tamén cal vai ser o papel de Pachi Vázquez, Que, que vai seguir, que vai seguir como diputado, que, porque xa o dixo Que, que vai seguir é que non vai ser eurodiputado no, eu, A creo, ver. eu creo que hai que distinguir dúas cosas Una, o grupo parlamentario ten unha estructura e unha autonomía dentro do Parlamento E o Partido Socialista ten unha estructura e unhas mm, prerrogativas E unhas cuestións de organización fora do Parlamento e dentro do Parlamento Eh, eu estou convencido de que eh, se vai dar un paso moi importante, neste caso porque é besteiro, pero podía ser calquera outro elexido pola militancia, o feito de que este secretario xeral veña avalado por la militancia e non simplemente por la organización interna do partido, digamos, por el aparato, como se suele decir habitualmente, xa é un paso realmente importante. Eh, facer política ficción de lo que puede suceder en no el Parlamento y lo que puede suceder fuera, yo creo que de momento es precipitado. Yo coido que vaya a haber sintonía porque mm, eh, el grupo parlamentario tiene su presidente, tiene su voceiro, eh, tiene a su organización. pode cambiar máis, pode cambiar menos en función, digamos, das directrices do partido, porque evidentemente o grupo parlamentario ten que seguir as directrices que se marquen, directrices me refiero, directrices políticas, directrices de organización. Uh -huh. Neste caso non lle corresponde a Besteiro ter o protagonismo do Parlamento, o protagonismo do Parlamento seguirá tenendo quen dentro do Parlamento organice a situación, lo que sí poden cambiar son as directrices de estrategia política, Eso probablemente sí, pero unha cosa é es a estrategia política e outra cosa son a xente que están dentro para executar esa estrategia política. Da igual quen se xa... Da igual quen se o portavoz. E logo, en cuanto a visibilidade ou posibles competencias de besteiro con cualquier outra persona que poda ser... O futuro eh, candidato o, o candidata a la presidencia de, de, de la Junta sea, se ha dicho eh, por activa y por pasiva que es probable y seguramente así es esa que se produzcan unas primarias para elegir candidato o candidata a la próxima eh, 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 convocatoria de las autonómicas por lo tanto yo creo que estamos diante de un proceso en no el partido socialista en galicia muy interesante realmente realmente novidoso realmente novedoso, no cual eh ni siquiera se pode falar, ni poderemos falar de bicefalia porque Pachi eh dixo que evidentemente se estaba, digamos, en retirada, por decirlo de maneira, lo cual no quiere decir que, que que deixe de ser o presidente do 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 grupo parlamentario, pode seguir siéndolo, porque non? Si el ten sintonía co co, co presidente co secretario xeral, non te porque si él quere retirarse a un segundo plano, pois pues pode facelo perfectamente. Hai xente eh, cualificada e preparada dentro do Parlamento para ser voceiros ou ser presidentes, e esta situación, en algún caso, se axedeou. No caso da época de de Antolín, hubo un momento no que eh cuando se descabeza o partido, el presidente del del grupo parlamentario, no me Alcuerto como se chamaba, eh era diferente ao posible candidato, logo o boto candidato. Es decir que eu creo que buscarle Eh, anomalías a algo que realmente se está reconduciendo e que vamos a ver la reconducción a partir do próximo, do próximo domingo creo que é precipitado eu confío realmente en que los no partidos socialistas están dando pasos eh non só de renovación, sino de re unha reorganización pues, positiva. Pero tú sí, crees sí, que vais a ir ben? Son sí, moi brevemente un eh eu creo que o da visibilidade é un feito obxectivo, ti queres xornalista como sabes o de que o que non sale en televisión non existe. Eh, bueno, pues, si, ver, pero escoita, pero, pero si, non, no, pero é certo, si, a visibilidade que é a facer preguntas ao presidente da Xunta na sesión de control de feito de Madrid Rubalcaba É visibilidade, se si Besteiro non está no Parlamento de Galicia, non vai ter eh visibilidade como líder para os bueno, cidadáns. De, eso é un dato depende, creo que Ana, Depende eh, da de estrategia eh, que se marque dende dende o partido porque as preguntas e a oposición non simplemente se pode facer. desde o Parlamento. estamos falando, nun partido unido, sí. pero nun partido onde polo feito de que unha persoa faga un informe se monta o follón que se vale, te é montado non non, non non eh, negra, non non é un anécdota non é un un reflexo de que o partido é eh, eh, perdón polo expreso de... unha jaula bien, de grillos de que a, a ver, ver a ver que vale peligroso no e que non se podían facer especulacións para o malo pero tampouco sí. para o bo sí. e digo no, polo no seguinte non vai haber bicefalia estamos na fase de recuperación eu dubido e dubido intensamente Non vai haber bicefalia? Non sei. Por o momento vai haber un presidente do grupo parlamentario que era o anterior secretario xeral. E ben sabemos que o casado casa quere. Bueno, depende, mm? depende. E además, a única opción, porque non é a primeira persoa que é secretario xeral ou cabeza visible dun partido político e non está no Parlamento. Acorriullle Aznar, por exemplo, mm -hmm. ocurriu tamén a Anxo Quintana, sendo candidato á presidencia da Xunta estaba no no Senado, e creo que pasaba o mismo con Aznar que estaba nas Cortes eh, Castelás, por sí. exemplo, pasólle a a moitos, non? E foron gañando a súa cota de de mercado pouco a pouco. No, Houve aquí un debate con Laje precisamente ao respecto destas primarias e ele insistía moitísimo en que a cuestión non estaba nas persoas, estaba no proxecto. Mm. Convido todo o mundo que vaya á página web do PSDH-PSOE a ver se si localiza cales son os documentos, onde está a estrategia política que van a seguir agora. Ninguna. ¿Cómo? non están? En la pasión bueno, sí, pero claro. eh eh os militantes os, os teñen en o nas no seu no seu. E onde está o debate? Non está eh, no público, o debate non hai posición, non, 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 Houve oposicións políticas alrededor a de persoas con un folleón branco. Franco. Bien. Que se eh, iba a diferenciar a política que iba a facer o alcalde da Illa do presidente da Diputación de Lugo. Ah, non o sabemos, por ah, que se escollen no persoas e si. logo, non, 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 non. No, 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 no. eu, eu como porque se estivo sabemos, no, no, eu, eu non sabemos, a maioría dos que non o sabemos, pero eu como militante recibín no meu correo electrónico as cartas as propostas e a estrategia de Besteiro, as cartas, as propostas e a estrategia do alcalde da Iglesia. Entón, para que vale este congreso? Si este os candidatos son os que firman e forxan postulados políticos para pero que valga este falando, Pero estamos falando, estamos falando de un congreso, de unha organización interna, que non ten por que trascender, nin ir máis a fala da xente eso interna... Eso di a moito dese de no? partido, pero... Eso, eso no, eso di moito no, dese partido. De, que no de partido, de, que non trascende, nin é no, no, transparente. No, vamos no, a ver, non, se non, senón é cuestión de trascender. Necesita no, laje o no, sea, para aprender transparencia. Vai no, a ver, no, vai... Non, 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 vamos a ver, non frivolicemos o tema. Eh, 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 o domingo uh -huh. vaya a haber una serie de debates que ya están, estamos teniendo en red sí. Es decir, eh, las asambleas en grupaciones, correcto. Exactamente. Sí, o sea, no, sí. Por lo tanto, ahí hay unas propuestas políticas y hay unas, unas eh, propuestas que o futuro secretario general... tenga que asumir, ¿verdad? Claro. Ten, ten que, que asumir. asumir ¿y el claro? ¿O debate sobre qué se ternía para escoger el secretario general? O claro. había Sí, sí, sí había, había debate y había diferencias. Había y diferencias, hubo, sin embargo, vaya a haber... que no, no, adoptar no, a posición que acepta o Congreso. Isto é moi difícil de entender para a cidadanía, tens que entenderlo, e no sé. máis, si se se dá como opacidade. Os militantes o entenden, e os militantes eligieron... Ah, el, bueno, Claro, os militantes que son en definitiva Son 10.000 de personas de 3 millóns de galegos De todos modos, claro. se claro. me E cuantos eh, eh, no, son, cuánto sabe. son, cuánto son os do PP de 3 Más millóns 3 mil, de 3.000 mil, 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 mil. mil. bueno, bueno, es, es igual, pero son 10.000 que non chegan aos los 2.700.000 galegos Tampouco Pero ah, PP máis no, no, ver, no, Eu quero, eu me gustaría, voulle dar o beneficio de dúbida Me gustaría ver si a proposta do Partido Socialista Obrero Español en Galicia sai máis alá de mantras recurrentes como o galeguismo falaz e tamén de do interese polo público do cal tamén se ten posto en dúbida. Isto é, cal é a aportación novidosa? E ti dis, a militancia coñece e me parece moi ben, e os debates orgánicos hai nos que dar. Pero vimos en tempos onde se re, re, se reivindica que os partidos políticos xean traslúcidos, por non decir transparentes, non? Pero, Mesmo no debate orgánico, Joan. se fala de debates hasta na rede, en streaming, en No, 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 Joan, no non coñecemos a... nada das propostas Joan, do PSOE. De momento, De momento no Partido Socialista fichó algo que no hizo ningún otro partido en Galicia. Es eh, mentira. Y fue El Compromiso por, por Galicia. Dimo a eh, mí. Sí, general por Dime votación dos militantes. Dimo a mí. No yo puedes decir a Vasco. A mí no puedes decir. Porque no me No yo puedes decir, porque en un efejo, después de que Fraga, de hecho, presidente de la Asunta inició un proceso democrático transparente, no Partido Popular de Galicia, en el que participaban todos los afiliados elecciones Diciendo. en todas esas mesas ¿Cómo? no no había catorce candidatos o sea, y había elecciones no, Ana, en no, todas no no, no es que no, ti te no. estás mentiendo no no, no es que me te, claro. te, claro. Me, de, me no, te no estás mentiendo no es que te estás mentiendo no me dices que me remato que no sabes lo que me voy a matar no me sabes el remato breve no me dices a decir lo que pasó pues en todas as organizacións do Partido Popular houbo eleccións eh, secretas en urna para secretas. elegir compromisarios <laughs> para ese congreso no que había cato candidatos que loitaron en libertad de condicións e eh, presentaron o programa por toda Galicia e non se buscou un alcalde de da Illa tal para dar transparencia a <laughs> un vamos proceso, vamos, vamos a ver, a ver. eran candidatos pesados do no, partido, no, no, Escoita no, no, Feijo, Feijó peleaba contra Cuiña, que era o anterior secretario xeral, Se peleaba pa a un político de peso como Núñez, como López Veiga, que foi eh alto sí, hay, cargo no Parlamento Europeo, foi conselleiro de pesca ¿Barreiro? e contra Xosé Manuel Barreiro, vicepresidente do partido. ¿Sí? Eran eh e eh, esteiro tiño de candidato ao alcalde de, de Illa. Claro, era, claro, era, eran, era, dicir, eran Feijó tiña de vicepresidente do partido, non chico os políticos eran los, de peso. Los varones si sí, sí, sobre, de peso. sobre todo peso me ve, sobre todo los varones todos, mi amigo, mi amigo, do amigo do Enrique, do Enrique López Vega era candidato Oye, de peso. Enrique la <laughs> penada pues que cosotro con unha persoa <laughs> moi respectada no partido si e son, teño que decir oh, cuidado, que eu eh. sinto unha gran admiración Oye, Por pola figura de López Vega eu, porque me eu, parece eu amigo de Enrique desde os anos 70, Santiago Pérez, quero dicir unha cuestión de concepto, vamos ver, no momento en que se escoñen compromisarios non estamos en primarias. Non digo que teña toda a estimada democrática Claro, sí, entendo, pero Unidos, que en todos os entón partidos políticos, si si, o sistema de estado unido, coita, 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 non digo que non sexa democrático, que digo que non son primarias, que son que teras compromisarios, o sea, non primarias. E permíteme vou marcar aquí un vou marcar aquí un importante tanto, por decir algún xeito, non? No, que eu son secretario xeral un partido un elito por primarias, en dezembro do ano pasado. Entonces, non é o primeiro partido quede que he elegido en primaria. Quede sí, quede va, quede claro, sí, va, claro. partido, el partido sí. no tío, es grande, por, por razón, pero ese, que, non efecto no lo puede ser bueno, tervestido, no, que no que se va a ver. Es, haber, es, no. que acaba eh, eh, pero... Después, sí que se queda, a ver, pues veña, rápido. O último que quero decir. Eh, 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 ¿Sabes por qué? O sea, volviendo... por qué no, no, por qué fiché de estar así por primaria? Porque non entiendes bastante xente para hacer compromisarios. Claro, e, que, e o PSOE ten bastante xente <laughs> para facer <o> por compromiso <laughs> non o así, non? E antes facía o así, Por que cambiou, porque ten menos xente. Non, pues entón. cambiou, porque de todas pues entón. se democratizou máis. De ah, vale, militantes xa no non era democrático antes, ¿no? antes ¿no? pero... Era menos democrático. Vale. Pues casi a mitad de dos militantes non votaron. ¿En votó eh, me, no. eh, menos del 60% ¿Cómo? el 60% ah, bueno. o sea, vamos a, ver, a ver, un 40% un 40% es que que, que me, no hace, me hace oy, oy, oy. me hace mucha pues gracia con qué porcentaje fue elegido gobierno gobierno autonómico de la Junta de Galicia con mayoría absoluta Sí, sí, pero ¿con qué porcentaje de galegos? O 21% de dos galegos. El 46% El, 20, eh, el, 20, de el, 21, el 21% el, 46, el 70% hombre, si a los niños. Es que los niños no votan, no el el me haga 70, de ahí. el de 46 el 70% no votó a Fejo. El porque tenemos yo creo que bastante complicación para meter o fuciño na dinámica parlamentaria e política que é día de hoxe, que é a da convulsión, a da designificación, a teatralidade e véxolle bastante complicado que como apuntaban estando desde fora podas meter o fuciño, porque fixadevos que a centralidade política de día de hoxe está no Parlamento cando hai bulla, porque cando non hai, morre, ¿non? E ese é o tipo de política que estamos a vivir agora. Non sei que duración vai ter eso, non digo que me guste ou non, digo que como son as cousas. Una desgracia. A mí tamén, a mí tamén. A mí me parece Pero Unha desgr desgr desgracia, que me parece unha desgracia que o Parlamento, en vez de ser un Parlamento, sexa un circo. Pues sí, okay. o bueno, que, Anunciaba Ponte eh, Feijó que o debate do Estado da Autonomía se vai celebrar en outubro e a oposición non lle gustou, como dixo, onde o dixo, porque o dixo nun almorzo informativo, en lugar de decirlo na, na cámara, e tampouco lle gustou o que eh, dixo sobre o que agarraba desa esa cita, non? Que esperaba que servira para acabar ca a radicalización da vida política galega, non? E dicía oxe a oposición que o culpable desas de tensións é precisamente o Partido Popular. Bueno, opinións sobre a celebración desse debate, a data elixida, o momento elixido, sobre o que decía Feijó e un pouco, bueno, pues sobre o que pode sair del, Porque non parece que haxa moita proximidade, non? Entre as forzas parlamentarias galegas. A ver, a que pensades? A mí, a mí me parece que o debate do Estado da Autonomía hai no que facer, e se fai eh, a un ano de, de chegar a novamente ao goberno, me parece, me parece correcto. Que o anunciar a primeiro en no desayuno en vez de no Parlamento, pois pues a mí me parece fatal. Es decir, eu creo que hai unos cauces e o cauce normal sería que se anuncia o debate en... Dal, pero eh, volvemos ao circo. Es decir, Lo má importante no é que se anuncie no Parlamento, sino lo importante é que se fagan en un un desayuno, nos que estábamos, no sé, si 200 personas que estábamos ali, fuimos os primeiros en enterarnos e inmediatamente os xornalistas e seguramente despois os parlamentarios. Es decir, a mí ese método no. Por lo tanto, queixarse de que o Parlamento pode ser un circo, cuando realmente contribuimos a que la visibilidade do parlamento se produza en outro ou a visibilidade de política se produza en outros foros diferentes me parece unha contradición. Por lo demais, eu creo que hai no que celebrar e a data outono, pois pues eu creo que este que ese momento, non vamos a esperar a ano que ven A ver os demais. Eh, un, unha cousa primeiro, eh no seu desayuno respondou unha pregunta dun xornalista ou dun dos invitados que formulou unha pregunta sobre o debate do estado de autonomía. No, no, no. anunciou sí. antes. An non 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 non, na pregunta, non, na pregunta que lle fixeron Aná, respecto ao salario. Si, sí, estaba, de... eh, te digo en que momento, na pregunta que lle fixeron sobre o salario dos deputados, cando falou, dixo que non debate de, de presupostos que iba a ter lugar eh, en ton adiantou a data do no debate do Estado da Autonomía foi nesa resposta podes, eu estaba ali e, eh, bueno, bueno, podes ver os teléfonos non, a preguntas eh, que se lle formularon e eh, penso que se lle preguntan o lógico é eh, que respostas porque se non se resposta, si te entón é te... un plasma no, e, eh, e se te... respostas, no. que xa no, ah, de que respostas xa Ana, analistas pois pregun... pues a mí parece moi ben pregunta... que feijo respostas Ana, preguntas te pregunta, te preguntan polo salario e respondes polo debate del Estado da de Autonomía me parece vale. moi ben, e, tamén falou da de impostos e cando falou, falou de iniciativas que va anunciar nese debate, o sea que a mi parece -me moi ben que, que resposte as preguntas que se formulan, e, respecto ás datas quero salientar tamén un dato que, que Feijó convoca o debate do Estado de Autonomía un ano despois das eleccións, foron en octubre o debate en octubre, e quero lembrar que cando foi o, o bipartito as eleccións se celebraron no mes de xuño e Tobriño non convocou o debate hasta outubro do ano seguinte é dicir que ano e eh, medio después quiero decir que mostra Feijó unha maior predisposición a comparecer ante o Parlamento para dar conta da súa xestión do que demostrou o bipartito en aquel momento. Vasco Arri, a ver que explique por Porque é unha rapaza moi lista. Por iso teño un fichado aquí. Tauriño foi eleito unha elección no mes de xuño. Houve que esperar un mes para o reconto do voto emigrante e o goberno constituíuse no mes a finais de xullo e xente do goberno foi nomeado no mes de agosto e setembro. Normal, entón, que pasará só un ano que desastre, vale, que claro, desastre no me ar, tanto sí, tempo para nomear un goberno. Sí, no, a culpa dos inmigrantes que no tiñen no, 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 a culpa bueno, dos inmigrantes vou, no. Vou que vou. Las para negociacións tan di, o pacto con, de goberno. Eu coincido, no, eso no, no, que, no, que, que llevaba el estén por repartir con... as consellerías. Había tanto que repartir. Eu comparto, eu comparto a idea de Perozo de que, home, está mal, pero tampouco me parece trascendente, non, sobre todo nos tempos que corren a día de hoxe onde a información bule que é unha barbaridade, home, é certo que un cargo público ten que responder ante as institucións, pero tampouco me parece que sexa para rasgar as vestiduras, non. Me parece moito máis importante cales son os temas que se van a tratar. Eu celebro que sexa xusto o ano de chegar ao goberno por parte do fijo É moi hábil tamén ao separar O debate dos orzamentos, primeiro vai o debate do Estado da, da Nación, o Estado da, da Autonomía, o Estado da Nación, e logo vai os orzamentos, de modo tal que vai ter dous momentos moi importantes para predicar co exemplo para ver se si efectivamente non vai buscar o corpo a corpo con xe Manuel Beiras, que é o que está facendo últimamente o presidente da xunta. Que vai acontecer cando tiñen explicación sobre a corrupción, explicación, cando tiñen que dar explicación sobre corrupción, incendios, o acordo da lingua, que por certo aí si vale o dereito a decidir, en outros lugares non, sanidade e educación, e sobre todo que pasa con aval, non? E os floteis, non? Eso é o que é importante do debate Eso. O contido, ademais Non que cando se fale de corrupción Un diga unha burrada e outro lle vai a dar unha puñada sobre o escano Non, non, o importante é Que se vai facer para evitar que no noso país Sigamos con este índice de corrupción E que un terzo na nosa economía xa cartón negro Que imos facer coa vaca de lumes Cator de cada 10 hectares que arden Son no noso país a situación da lingua, que el rompeu o acordo que había entre todas as forzas políticas, a Sanidad de Educación non vos contou nada, e os floteis que estaban prometidos de acordo con Pemex, que é del que ahora se volve a retrasar. Esas son as preocupacións sí, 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 que nos temos que ter. Por non falar... O famoso contrato por non falar na campaña electoral que dixemos, eu fundos que dixen esta mesa que non existían e siguen sin existir. Cuando, por eh, non falar que o mellor non anuncio os recortes no debate do Estado Nación que si vai poder anunciar despois cando fale do orzamento. Eu estou segura que no debate do Estado de Autonomía eh, Feijó vai dar cumprida a resposta da súa xestión e dos temas que, que preocupan os galegos. Estou segura que, que o vai facer o problema eh, ti dis eh, que o problema é Feijó. Non, o problema é Beiras. Eu no escoito sempre que Feijó mm. o que fala o que vai a porrear a mesa Eveiras, o que insulta el chama chulo de barra americana, Eveiras, o que dice que hay que pegarle unos fuciños, Eveiras. A mí parece lamentable, dame vergonza. Tengo que sí, decirlo, materna. dame vergonza. vergonza que alguén se dirixa ao escano do presidente da Xunta eh, ou a porré e que diga públicamente en eh, unha entrevista de radio que había que pegarlle nos fuciños e non reproduzo a outra parte que decía onde había que pegarlle porque non me parece axeitado estas horas que además Agradeco hai todavía pequenos eh, que ponen no ver o programa pareceme lamentable a actitude que, que ten Beiras no Parlamento e lamentable además porque era unha persoa que ata o de agora parecía que tiña certo prestixo intelectual é dicir que podería recurrir a argumentos e triste que unha persoa recurra a gritos e a golpes porque eu imaginaba que teria capacidade para argumentar pero eso agora neste momento non existe e, e si, sí, esperemos o debate eu pero estou segura que, eu creo que con Beira non existiu nunca eh? eu eh, no. xa o ponen eu, o, dura, o, pero o, polo a, menos a lembranza, sí. a lembranza que teño de Beira no Parlamento sempre foron sí. el zapatazo e os argumentos sí. máis ou menos peregrinos en, moita, en moitas ocasións e ahora tamén te digo sí. unha cousa Benefició Beiras é eh, Unha cosa que xa ha en esta misma tertulia E en outras moitas beira benefició infinitamente al Partido Popular Al polarizarlo E eso sabe o Partido Popular Que mientras tenga un beira aí polarizando eh, el, Pero que culpa, el, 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 el debate no, Cuidado, cuidado Que, que no, culpa no, ten no. alguén que no, o no, insulte no, no, no. Estamos fechando, eh, así que contate. todos Entonces, a modo de resumo E claro. non falamos do rei E eh, non falamos do rei Maña, maña Maña volves, se mañá, queres mañá, falar do rei sí, <laughs> pues, Maña, vemonos aquí Eh, está en el taller. Te, te, está, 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 en el taller. Dito bueno, por él, con todo su respeto. o sea, Dito, Dito, Dito que, por él. ¿eh? De, te, decía, Ana, que esa polarización con, con Beiras eh, creo que beneficia al Partido Popular, lo cual no quiere decir que es esa desesable. Ni sea, siquiera no, por el Partido no, Popular. A mí no me parece. A ver, a modo necesario. de resumen, cosas que nos queden. Si hay alguien que se meta, que se meta goles en propia, pasa yo balón. Y eso que falló o Partido Popular dalle o balón a quen lle mete goles en propia. Pero bueno, para min o importante é o, a todo isto, eu si creo que Xo Manuel Pérez ten un sustento intelectual sí, sí pouco comparable. Tamén. Non fai uso del, non fai uso del. Recorre de ao máis fácil, pero no logo ten unha dialética e unha formación brillante. Sí, é es triste que estendo a que se si realmente non ates, bueno, pero se si realmente ates como como disti que ten, uh. por que recorre aos gritos, aos insultos aos e as descalificacións? Porque é o que sabe, é o que, que, que sabe non no no é consecuencia, non muy... é consecuencia de que non sí. poda facelo, senón porque Decíamos antes que o Parlamento está convertido nun teatro kabuki xaponés. Non? Bueno, pois pues aí o que acontece realmente é que a través do argumento é difícil convencer a cidadanía, gañarse a adeptos, porque na teletralidade é o que se procura é gañar adeptos. E entón, fijón non dá explicacións confrontase abertamente, busca o corpo a corpo, isto hai que decilo, que a reacción de Beira sexa desproporcionada a esa busca, pois pode ser. O que eu digo é que o Partido Popular busca o corpo a corpo con Xemanuel Beiras, xa non digo con Aje, con Xemanuel Beiras en concreto, e eso significa un duelo que dá lugar a un julgarismo político, ou eres de A ou eres de B, e iso que buscan os dous. Pues que buscan eu os dous. Eu teño que decir eso que eu vexo que o presidente da xunta intervén e que, de repente, alguén levantase, no, grita, xa e tal, di, xa, non sei que, non, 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 que creo Ana. que, cando alguén te insulta, sí, non sí, podes sí, decir, é que me podes provocar. A xente non se, no se entera, que teño que pechar o claro. programa. Claro, sí. A ver, a ver, ver. As estadísticas están aí claras. Nas dúas grandes confrontacións do Partido Popular con Beira, tivo as máis altas manobías absolutas. A culpa de, cando alguén vai, te agrede verbalmente, a culpa é de quen te agrede verbalmente, non de, do que fastiga, eso de, de que ti eres a víctima. Entón, o que está, son objeto constante de ataques, son eh, os representantes do Grupo Popular, sabes que se fascista, que, franquista, eh, a é lamentable, é lamentable, é es lamentable. De, de todas formas, eu prefiro que me chamen fea que fascista, pero bueno, <laughs> eh, eh, con todo, eh, esto é <laughs> es un rasgo de, de humor. Perdón, perdón, era Perdón, o revés sí, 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 que lo ve. Bueno, lo que En definitiva, en definitiva, En definitiva, sabes quen é a verdadeira víctima de todo isto? El parlamentarismo. Sí. no el parlamentarismo. Sí. Temos lo, lo que deixar, non falamos do rei porque non hai tempo, pero faremoslo mañá e deixámolo aquí, moitísimas grazas a Perozo, a Vascoas e a Ana Peón, como sempre por un debate moi entretido, moi tamén divertido, non? Uh -huh. Eh, grazas a todos por seguirnos, maña volvemos a hora de sempre para analizar como queremos facer sempre a actualidade que deixa a xornada.